pegada do camiño non só queda nas sendas, senón tamén entre as poboacións polas que pasa. Foi e é un xerador de riqueza nas comunidades locais. Moitos habitantes locais senten como propio o Xacobeo. As clarisas de clausura de Tui foron pioneiras cos seus doces en ofertar gastronomía aos peregrinos. Os seus peixes son un referente do camiño. Quería mercar un peixe de améndoa. Son pequeniños e hai que venderlos por docenas. Pois entón levo unha ducia. Vale. Contádeme o que facedes, porque estes doces os facedes vos, non? Sí, desde hai moitos, quizá 4 siglos e pico, sí que los llevamos haciendo. Eso... Porque ao principio era un modo de vida, agora mesmo xa facedes como se fora unha tradición, non? Sí, os peixes non nos fañan ricas, é un material moi caro, pero bueno, pero facémonos con gusto e como hai demanda, de paso levan outras cousas tamén, biscoitos, tartas. Estamos moi contentas de que pase por aquí o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago portugués está crecendo cada ano máis, notádelo? Sí que notamos. En outros tempos, a estas horas, non había nadie que pasara por aí. Vamos, eu levo moitos anos aquí e esta vai sendo novedad cada ano. Vos credes que todos os peregrinos non deixan tamén riqueza nas vilas? Sí, eles non sei se serán os primeiros que se enriquecen de ir constatando e verificando diversos modos, pero os que quedamos polo camiño adiante tamén, sí, eu creo que sí. A nivel espiritual, que significa o camiño? A vocación de cada un é un camiño, poñerse en camiño. Estamos máis ou menos no ambiente familiar, e cando te sintes tocada pola vocación, ui, teño que salirme de aquí. E a donde vou? Entón, pensas un camiño, pois vou. E non levaremos un bastón, ni levaremos nada, vamos. Entón, iso identifica moito o camiño. Por lo menos no meu caso, e outros, porque nosotros temos unhas horas de comunicación en comunidade, e todas máis ou menos foi salir e camiñar. A donde? Pois a donde nos leve o Señor. O peregrino durante o camiño goza coa gastronomía galega. En restaurantes e en bares é benvido e tratado con todas as atencións para seguir así o camiño con enerxía e poder chegar á meta. Traballo en Ideas Peregrinas, que é un espazo multiconceptual. Somos tanto albergue, hostel de peregrinos, bueno, non só peregrinos, tamén turistas. Temos unha cafetería e unha tenda. Damos comidas, almorzos... De todo, pero tamén vendedes roupa para o peregrino. Non solamente para peregrinos, sí que está máis enfocada o tema de peregrinos, pero a xente que lle gusta o senderismo, camiñar, pois ten roupa técnica e obxectos que lle poden servir nun momento puntual, por exemplo, un set de culler e tenedor que é moi socorrido para facer o camiño, por exemplo. Notades que nestes últimos anos o Camiño de Santiago portugués está crecendo? Eu vexo cada ano máis afluencia. Hai xente de todos os puntos do planeta, italianos, franceses, sobre todo alemáns, que pasan moito por aquí, portugueses... E galegos? E galegos tamén. Pero quizáis xa máis xente de fora, ou...? Sí, hai moitísima xente de fora. E como é o peregrino que fai este camiño? É un peregrino que consume, que compra, que lle gusta coñecer a vila... Hai distinto tipo de perfis de peregrinos. O sea, de todas as condicións, de todas as profesións, cada un ten un presuposto, é xente que fai o camiño na tempada baixa, porque está suxeito a un presuposto ou por tema de tempo tamén. Ás veces, bueno, cando ven xente que, bueno,
ten unha distinta cultura, sobre todo grafolóxica e tal, ás veces é difícil comunicarse. Moitos emprean o típico o traductor de Google, ou senón por debuxiños, e nos comunicamos perfectamente. E máis ou menos vas vendo un pouco as necesidades da xente que ven. Uns dos primeiros impulsores da Vía Xacobea foron os Amigos do Camiño de Santiago. Eles traballan para preservar o legado do camiño. En Herbón teñen un albergue para os peregrinos da Vía Portuguesa. Esta asociación naceu no ano 1992, froito cecais dunha xea de colaboradores do chamado Cura do Cebreiro, Elías Baliña, que foi un pioneiro neste eido. Cando el morreu no ano 1989, pois xuntáronse no mosteiro de Sobrado dos Monses e no ano 1992 pois crearon esta asociación. O albergue que temos en Herbón ten aproximadamente 40 plazas, é un sitio extraordinario porque está en un conxunto histórico no cal pois hai misas do peregrino todos os días, dadas polos mesmos frades franciscanos. É un albergue especial, un albergue que aí sí que van auténticos peregrinos, porque digamos que te tens que desplazar. É un albergue de doación, ti pagas o que ti consideras que debes pagar, e no cal se fomenta pois a reflexión, se fomenta pois a convivencia duns peregrinos con outros, xa que se fan, entre outras cousas, fanse ceas comunitarias. O albergue está que prácticamente a tope, está atendido por voluntarios, xente que forma parte da nosa organización e algúns pois, colaboradores. O Camiño Portugués nestes 4 últimos anos doblou o número de peregrinos. Pasou de uns 40.000 a máis de 80.000 neste momento. Despois do Camiño Francés é o segundo en canto a número de peregrinos. Como é o peregrino que fai este camiño, o Camiño de Santiago Portugués? A peregrinación foi mudando. Empezou sendo unha peregrinación de tipo religioso, un peregrino clásico, sigue sendo así tamén, pero van vindo peregrinos, novos tipos de peregrinos, os chamados bicigrinos e os turigrinos, como se non me indica, máis turistas que peregrinos. Pero bueno, todos fan un gasto moi especial, todo o mundo quere ter un camiño de Santiago, dai que proliferen camiños que teñen un pouco de camiño, que son máis ben pseudo camiños, pero como teñen unha implicación económica moi grande, pois todo o mundo quere que lle pase un camiño por diante da súa casa. E para non esquecerse do vivido, un souvenir recórdanos os nosos pasos. Ao longo do camiño hai moitas tendas nas que mercar un recordo para sempre. Bueno, pois nós somos unha tenda especializada sobre todo en platería, temos distintas cousiñas así dedicadas sobre todo a turismo externo, turismo que ven do camiño como parece que ves facendo ti, e temos outra tenda que é só exclusivamente para recordo. Notades moito o incremento dos peregrinos que veñen a Santiago cada ano? Isto vai a máis? Sí, vai indo pouco a pouco a máis, ademais eu estudiei turismo e xa non só se nota aquí na tenda, senón tamén en cifras reais, non? De que cada vez vai aumentando pouco a pouco máis. O peregrino que ven a facer o Camiño de Santiago, vos vedes que é un peregrino que compra, que deixa diñeiro nas cidades, nos povos polos que pasa? A ver, depende do peregriño, pero bueno, sí, ao final do camiño sempre levan algún detalle, algún recordo, algúns pois máis centrado na plata, outros máis centrado no recuerdo, pero sí, algo de gasto sempre se nota, lóxicamente. Nótase moitísimo a nivel económico a chegada dos peregrinos e o feito da existencia do camiño aquí en Santiago de Compostela. Todos os peregrinos queremos saborear o camiño ata o final, levarnos os seus olores, os seus doces e licores. Así poderemos evocar a experiencia vivida nas nosas casas. Pois nos dedicámonos á venta, como ves, de dulces típicos. Temos 8 licores e 5 cremas distintas, ve? O peregrino, gustanlle o que son os licores, os doces típicos de aquí? A verdade que sí, que suelen gustarlle moito, non? Ten moi boa aceptación, non? E vos credes que o Camiño de Santiago é importante os peregrinos para o desenvolvemento económico dun pobo, unha cidade, neste caso para aquí, para Santiago? Para nós é vital.
totalmente vital. Nos, non sei, o 90% dos nosos clientes son peregrinos, o sea que é vital. Pero é un peregrino que lle gusta coñecer o pobo, que lle gusta mercar, que lle gusta facer vida dentro das cidades que visita? Pois eu creo que sí. Bueno, nós facemos aquí, máis que clientes, amigos. De feito, mira, temos un montón de fotos por aí de clientes e xente que... Hai moita xente que repite Camiños de Santiago todos os anos, non? O camiño ten de pontes entre nós, construe sendas que nos achegan e tamén activa o comercio local das vilas por onde pasa. Mais, sobre todo, é un lugar de encontro, como di o noso amigo Alfonso Ferreira. O camiño é un punto de encontro, é como a vida mesma, e no camiño habemos de atopar. Música